Benvidos a unha nova edición de Voa de Avións. Hola, eu son Rodri e hoxe compiten Serea contra a Luna. Estamos aquí con Luna. Estás nerviosa? Sí, Pensas que vas gañar? sí. Quen che entrenou? Alice. Quen che fixo o avión? Serea. Estamos aquí con Serea. Estás nerviosa? Sí, Pensas que vas gañar? sí. Quen che fixo o avión? Le hice yo misma. Quen che entrenou? Alice. Alice y un poco mi hermano en casa. Estamos aquí con Alice, a entrenadora de Serea e Luna. Estás nerviosa? Sí. Quen pensas que vai gañar? Non sei a verdade. Entrenastes ben? Moitísimo, moi ben. Estás nerviosa? Moito. Estamos aquí con Lía. Vas a participar? Sí. Quen pensa que vai gañar? Luna. Estás nerviosa? Sí. Comeza a competición. Luna, cando queiras. Serea, cando queiras. O primeiro punto é para Serea. Luna, cando queiras. Serea, cando queiras. O segundo punto é para Serea. Luna, cando queiras. Serea, cando queiras. O terceiro punto é para Serea e a gañadora é Serea. Estamos aquí con Martín. Martín, vas a participar? Sí. Ti por quen votabas? Por Serea. Bueno, pois tuveches suerte porque ao final gañou. Sí, tuve mucha suerte. Ao principio da competición estabas nervioso. Sí. Estamos aquí con Bran. Bran, vas participar? Sí. Cal é o teu nome? Bowser. Por quen votabas? Por Lea. No principio da competición estabas nervioso? Sí. Estás entrenando moito? Sí. Hoy estuve entrenando un poquito. Quen che vai facer os avións? Bueno, en realidad Isa me lo regaló. Sí. ¿Y quién te entrena? Quiero que mi entrenador sea María. Estamos aquí ca gañadora de hoxe, Serea. Estás contenta? Sí, mucho. Sí, moito. Pensabas que ibas a gañar? Parte sí, parte non, porque María é unha contrincante moi boa e dáselle moi ben. Estamos aquí ca perdedora de hoxe, Luna. Estás triste? Sí, no. Pero contenta tampouco, ¿no? Sí, pero tampoco bien. Bueno, tú también vas para la repesca, ¿no? Sí. Hasta aquí a competición de hoxe. O próximo día compite Gato contra Peach. Quen gañará